estamos aquí na pulpería Restaurante A Rotonda preparando a tapa que nos escollemos para este 7º concurso e, bueno, a tapa bautizámolo como carpacho de pulpo estilo Baicheboa. O pulpo está cocido á galega, da maneira máis tradicional, cortámoslo moi finiño na cortadora, aquí da man da nosa jefa de cociña Milucha, que é a nosa artista. Bueno, cortámoslo moi finiño, cubrimos o plato e salámoslo con sal malte. Aderezámoslo con 2 vinagretas, unha que é unha crema de Módena e outra que é a base de maonesa. Esa é a vinagreta de Módena, unha crema a base de maonesa. La poñemos de un adornillo de perexil e lista para comer. O maridaxe perfecto para esta tapiña sería un viño da Ribeira Sacra, un Mencía.